Despois de 11 meses agardando, rematáronse as obras do Centro Sociocultural de Vilaxoán. O proxecto, que se viu afectado por determinados problemas, tivo que ampliar as obras ata este mes e elevar o seu custo por riba dos 90.000 euros. O Concello agradeceu a paciencia do Club de Remo e da Asociación de Veciños e puxo en valor a importancia deste centro para Vilaxoán. Ha feito unha inversión moi importante, un elemento dinamizador do día a día de Vilaxoán, tanto pola actividade deportiva, polo importante que é o Club de Remo de Vilaxoán, para os nenos e nenas, practicando un deporte que é minoritario con respecto a outros, pero moi arraigado a Vilaxoán, co cual a súa actividade é moi importante, foi moi importante no pasado, estou convencido que vai a ser moi importante no futuro. Tras a finalización das obras, o Club de Remo de Vilaxoán e a Asociación de Veciños poderán regresar á súa sede. No caso do Club de Remo, fundamental para continuar coa súa actividade. Intentaremos volver a relanzar o club na medida do posible, sabendo que, como falaba Alberto, é un deporte minoritario e arrancalo costa un traballo. Agora o que temos que ter paciencia e esperar que no futuro o club estea onde ten que estar, onde queremos onde queremos e temos que estar. Dende o club xa pensan en reabrir os cursos de verán para inscribir a novos rapaces e pouco a pouco recuperar o nivel do club e volver ás competicións. A intención é que agora a partir de xulio e de agosto que se faga a escola de verán para reclutar rapaces con miras a que podamos competir no 2023. Despois, o proxecto, o que era trainera e todo eso, o temos que ir vendo porque fan falta moitas cousas e arrancar de cero é complicado. Con esta inversión, dende o Concello tamén quixeron poñer en valor os investimentos que levan realizados en Vilaxoán durante os seus anos de mandato, adiantando ademais que esta non será a última mellora que se realice no club, xa que nas vindeiras datas procederán a cambiar a cuberta.